Fomentar a cultura da bicicleta como vehículo sostible desde idades temperás é o primeiro obxectivo da Escola Municipal de Ciclismo que apoia o Concello de Lugo. Nenos de 5 a 12 anos de idade aprenden a circular en bici con monitores do Clube Ciclista Cidade de Lugo. O paso ao ciclismo de competición poderá chegar despois de completar a aprendizaxe. Uns exercicios de quentamento e xa están dispostos a superar os primeiros obstáculos. Deste xeito comenzan a súa aprendizaxe os alumnos da Escola Municipal de Ciclismo. Monitores do Clube Cidade de Lugo aprenden a nenos de 5 e 12 anos de idade a circular en bicicleta. Promover o seu uso entre os máis cativos é o primeiro obxectivo dos adestradores. Se busca tamén o fomentar a cultura da bicicleta pois en dúas vertientes, un pouco ser un vehículo de transporte sostible, o que se mellora o medio ambiente realmente, e despois pois, bueno, un vehículo tamén apto para a cidade. Porque hace pouco que aprendi a andar en bici e quero controlarlo máis. O máis difícil son os conos, porque a mellor podemos resbalar. Nesta tempada, a Escola Municipal de Ciclismo de Lugo ten preto dunha veintena de alumnos da capital. A próxima tempada poderían contar con nenos do resto da provincia. Porque ven os meus amigos e paso moi ben. Unha vez que rematen a súa aprendizaxe, os rapaces da escola poderán iniciarse no ciclismo de competición. Despois, unha vez, pois, xa teñen un certo dominio, están acostumbrados pois, bueno, a pasar diferentes probas, dende o Club Ciclista Cidade de Lugo ofrecemos a posibilidade de acudir a competicións federadas. Gostaría dedicarme a este deporte porque me gusta moito. Me gustaría ir al Tour de Francia como Óscar Pereiro. O campión no Tour do 2006, Óscar Pereiro, asistiu á presentación oficial da Escola Municipal de Ciclismo de Lugo. O pontevedrés deixou un bo recordo entre os ciclistas noveis. Todos levan a súa firma nos cascos. A Praza de Santa Lucía de Monterroso acollerá este domingo a festa do mesmo nome. O Concello recuperará así un festexo popular que levaba varios anos en celebrarse. Desde as 9 da mañá haberá un mercado de produtos tradicionais e oficiaránse misas cada hora na capela do Pazo da Laxe. Ás 2 terá lugar un xantar de irmandade, ás 5 haberá baile e a partir das 8:30 a aula de teatro do Concello representará a obra Historia dunha escaleira. No Concello de Becerreá consumíronse 1.200 kilos de mexillóns na segunda xornada de exaltación de produtos do mar que se celebrou este luns. Esta iniciativa, promovida pola Deputación e o Concello, ten por obxectivo fomentar o consumo de produtos mariños na montaña. Ata o mércores 16 de decembro estará aberto o prazo de inscripción para participar na 8ª Carreira Solidaria Lugo Monumental, que se celebrará o domingo día 20. Ata un máximo de 1.500 atletas poderán competir nesta proba, que conta ca colaboración da Fundación TIC e a Deputación a través do proxecto Lugo 2. A carreira dos rapaces comezará ás 11 da mañá e a dos adultos ás 12. Os voluntarios Joaquín Mendoza, Aquilino González e Raúl Asegurado, pertencentes a diversas ONGs, expuxeron as súas experiencias nun acto organizado pola Rede Lucense de Voluntariado, coincidindo co día dedicado a esta actividade humanitaria. A rede acolle un amplio número de asociacións da provincia e está aberta a participación de todos os cidadáns a través dun blog. Coa proxección do documental Memorias rotas da cineasta Manane Rodríguez, pechouse a homenaxe ao comandante Moreno e aos seus compañeiros do Batallón Galicia que se celebrou na Fonsagrada. Ademais, entregouse a súa familia as pertenzas que aínda se conservan do militar asasinado en 1937 no Acebo. A presidenta da Asociación Provincial de Mulleres Empresarias, Beatriz Varela, responde ás preguntas que lle formulan varias veciñas de Lugo sobre o labor que está a desenvolver a entidade que dirixe. A ver, a primeira pregunta que me gustaría facer é se na época que estamos, no siglo que nos encontramos, é preciso ter unha asociación de mulleres empresarias. Pois se temos en conta que a nosa asociación ten ao redor de 150 asociadas, eu creo que é un número moi significativo. Entón, iso venos a decir que é preciso porque a diferencia e as dificultades que teñen as mulleres frente aos homes
son tamén distintas. Unha muller non soamente empresaria, senón que ten que conxugar a vida familiar coa laboral. Entón, sempre é necesario que teña un respaldo e que é mellor que outras mulleres para poder comprender a súa situación. Sí, quería saber si a través de la asociación hay algún tipo de formación específica para las mujeres que quieren montar algún negocio. Pois na asociación contamos con dúas técnicas. Entón, precisamente, unha das labores que teñen estas técnicas é asesorar as novas emprendedoras. A nosa misión, aparte de axudar as que xa teñen as empresas constituídas con todo tipo de asesoramento, axudalas na solicitude de subvencións, transmitirlles todo tipo de información que lles poda ser útil para os seus negocios, pois tamén dentro dos nosos cometidos está darlles toda a máxima información posible ás emprendedoras e axudalas a facer un estudio de viabilidade das súas ideas e apoialas. Eu quería che preguntar cal é a porcentaxe de mulleres ou o rango de mulleres que logran integrarse ao traballo entre os 25 e os 30 anos en Lugo. Marga, pois non te puedo contestar exactamente el porcentaje que se logra incorporar. Lo que sí te podría comentar es que este año la Consellería de Trabajo ha sacado unas ayudas precisamente para el fomento del empleo para mujeres en esa franja de edad. Después, lo que es la experiencia de la calle y de los establecimientos o de otras empresas, lo que te puedo decir es que sí, muchas veces los empresarios o empresarias quieren gente joven. ¿Por qué quieren gente joven? Por un lado, porque los contratos, al ser para la formación, son más económicos, y por otro lado hay empresarias o empresarios que prefieren formar a sus propios trabajadores, mientras que luego nos vamos a encontrar con otra vertiente totalmente distinta, que ya son empresarios que lo que quieren es gente con experiencia. A miña pregunta é saber que pasos ten que dar unha muller emprendedora sobe aquí en Lugo para poder acadar o autoempleo. Ben, o máis importante é que ti teñas unha boa idea. Se ti tes unha boa idea e tens ganas de comenzar ou crear o teu posto de traballo, tes uns profesionais que están ao teu servicio gratuitamente. Hai dúas entidades. Unha é a Fundación Iniciativas por Lugo, que depende da Confederación de Empresarios. En este lugar, aí vanche dar todo tipo de asesoramento, axudante a facer un plan de viabilidade e incluso ti podes montar ali o teu propio negocio, e todo por moi baixo coste. Despois tamén tes o Centro de Empresas e Innovación do Concello de Lugo, que ali tamén te van asesorar gratuitamente e despois tamén podes ali montar o negocio. Entón, eu o que che recomendaría é que foras por ali. E incluso, a mitad de mes ou primeiros de ano, nós vamos a ter ali unha sede e vámonos a dedicar precisamente a este asesoramento.